Asunta por a disposición do sector marítimo pesqueiro de Ribeira 90 novas prazas de amarre cun investimento de 1,2 millóns de euros. A conselleira do Mar visitou esta mañá as obras de reordenación interior da lámina de auga do Peirao de Ribeira. A conselleira do Mar Rosa Quintana visitou as obras de reordenación interior da lámina de auga do Peirao de Ribeira, onde explicou que as melloras incluídas nesta actuación permitirán poñer a disposición do sector marítimo pesqueiro local 90 prazas de amarre, Os traballos que están en proceso de execución contan con investimento de 1,2 millóns de euros a través de portos de Galicia. A titular de mar que estivo acompañada pola presidenta do ente público Susana Lenguas, o alcalde de Ribeira Manuel Ruiz e o patrón maior da localidade José Antonio Pérez, explicou que as obras incluen a ampliación dos pantaláns de descarga para buques pesqueiros de terceira lista das embarcacións auxiliares da acuicultura cuarta lista e das náuticos recreativas séptima lista, así como o traslado do dique flotante e instalación dun pantalán para embarcacións institucionais. Esta última infraestructura xa está colocada e conta con 4 prazas de amarre para embarcacións institucionais como o Servizo de Gardacostas ou Salvamento Marítimo. Mentre, a ampliación do resto de pantalán supor a creación doutras 86 prazas de amarre das que 75 se corresponderán con embarcacións pesqueiras. Oito serán para auxiliares da acuicultura do sector bateeiro e tres para barcos de lecer. Ademais da ampliación de prazas, o proxecto prevé a dotación de torres de suministración e iluminación aos pantaláns con sistema inteligente de control de consumos. Tamén se habilitarán torres de suministración eléctrica de alta capacidade ao peirao situado frontal a Onsabella. Finalmente, instalarase un sistema de control de accesos nos portalóns dos pantaláns que funcionará a través do teléfono móvil. Nestes momentos pues, pois, se fixeron xa os pantaláns para as embarcacións institucionais, donde terán xa atraque salvamento marítimo, o Cruz Vermella e o propio Servicio de Guardacostas de Galicia. Se fixeron xa os pilotes todos para os novos pantaláns da flota de Baixura, tamén se está traballando eh, nunhos pantaláns para a flota auxiliar da acuicultura e, por suposto, tamén para embarcacións eh, de pesca deportiva. En definitiva, entendemos que con esta actuación, máis que a que se está facendo do outro lado, en frente a Lonxa Nova, pois queda completado toda a situación dos atraques para todos os profesionais do Mar de Ribeira. Eh, esperemos que as obras pois sexan do interés eh, do sector. Eh, estamos los dotando cos millores materiais e tamén con equipamientos de torretas que teñan suministro de auga e de electricidade eh, terán os portalos de acceso tamén unha aplicación de endomóvil para que poidan únicamente utilizalos as personas que teñan que entrar a atracar nas súas embarcacións e con isto, pois, pues, bueno, eu creo que estamos traballando tamén na millora de integrar os portos e as ciudades, que é algo no que, dentro do ano 2009, pois, pues, nos puxemos como objetivo. O prazo de execución das obras é de oito meses, polo que a súa finalización, se non se produce ningún imprevisto, está estimada para o último trimestre do ano. Esta actuación súmase a que están a executar consuntamente a Xunta a través de portos de Galicia e o Concello de Ribeira, para a remodelación da fachada marítima da localidade, concretamente no Paseo das Carolinas. Portos de Galicia ten en execución a día de hoxe no Porto de Ribeira actuacións que supoñen un investimento de preto de 2 millóns de euros, actuacións co alcalde agradeceu. como alcalde de Ribeira, pois pues, o meu agradecimento á presidenta de Portos, á conselleira, eh, primeiro pola diferencia que teñen con este concello dunha comunicación fluida e, e ademais cordial que permite que conozcan a perfección os problemas que poda acarrear quizá o porto pesqueiro eh, con máis diversidade de, de artes e eh, eh, quizá o, o, o máis diferente de todos os que eh, teñen na súa competencia e eh, que, polo tanto, bueno, que necesita o ter eh, constantemente conocimiento dos problemas que poda xerar. Por iso, un deles que era da reorganización da dársena eh, a nova presidenta que xa ora xa eh, xa leva tan, xa no tan tempo nova. como para decir a nova presidenta pois eh, foi unha das primeiras cuestións que o patrón, o patrón mayor lle plantexou e por eso de verdad que, que nos parece moi importante para a reorganización e sobre todo tamén para a seguridade do que eran os nosos mariñeiros así que simplemente esperamos continuar con ese diálogo fluido que ao final é o que fai do conocimiento dos problemas poderlle dar solución, así como... Tra a visita ás obras na Darsena Portuaria, a Conselleira puido visitar tamén as obras que Porto se acomete no Paseo das Carolinas.